durante todo este termómetro. Vense temperaturas tórridas, todos a por as sandalias. E que leva aparellado isto de por sandalias todo o tempo? Que aparezan as ampolas e os callos. Adoitas ter calos nos pés? Sí, solo ter, sí. E dan moitísimo fastidio, Por que? porque doen. Estou perfecta. Non solo telos. Somos novos, non temos. Por que crees que os tes? É polo tipo de calzado? Por que saen? Porque a veces non se adapta o pé, ou non sei, o pé que non se adapta o calzado. Iso é unha consecuencia de utilizar generalmente calzado inadecuado. O que hai calzados que fan daño nos pés, entón... Que fas para remedialos? Falo ti, vas... Pois vou a podólogos. O podólogo sempre. Ir a podóloga. Se hidrato bastante os pés e cando vou á playa sí que aproveito ca area. Crema nos pés todos os días. Si en algún momento me sale algún, suelo curar con cebola. Pois unha pouca cebola sobre o callo e en 2 días, 3 días cae o callo. Saben que cada un ten o seu remedio para eliminalos, pero imos a preguntarlle cal é o mellor aquí ao noso querido Héctor Castiñeira. Que tal, Héctor? Bos días. Moi bos días. Hoxe falamos de pés. Hoxe falamos de pés, que sempre moi importante. Sempre nos esquecemos deles, pero logo cando doen, ven que nos acordamos. Confésoche que dende que falamos outro día de saúde bucodental, agora cada vez que collo cepillo de dentes, acórdome de ti e dos tips que nos deches. Pois o gallá todos vayamos aprendendo un Estou poquinho máis de intentando saúde. seguilos ao pé da letra, querido Héctor. Non me doado, non me doado. Bueno, a ver, o primeiro neste asunto dos pés, que sabiches que na rúa había dúbidas, claro, diferenciar entre un calo e unha dureza. Para empezar polos calos, que é un calo? Pois mira, realmente os calos son ou non son outra cousa que un crecemento anormal da pel, ou seja, realmente non é preocupante, non é nada que nos teña que preocupar, pero sí, claro, a diferencia que van doer, a diferencia das durezas, porque as durezas non doen, pero os calos sí. Entón, vai crecendo aí nesa superficie onde roza, porque todo isto débese a ese rozamento. Claro, por que saen? Sempre se di que o roce fai o cariño, pero ás veces fai o calo tamén. Entón, claro, van saindo porque se vai rozando esa superficie, vai rozando contra o calzado, esa superficie que temos aí nunha deda ou que temos aí nunha parte do pé que roza máis contra o calzado e vaise formando aí esas capas de pel que van medrando unhas sobre outras e claro, no problema é que o calo ao final acaba doendo porque ten ese núcleo central que se clava, que realmente é como se tiveramos aí unha punta que se clava. E que tipos de calos hai? Porque hai diferentes. Hai diferentes calos, e temos o que se chama sempre o calo duro, o calo brando e logo está o calo vascular. Así que digamos un pouco menos frecuente. O calo duro realmente é ese que aparece normalmente na parte de arriba das articulacións. Por exemplo, temos os dedos un pouquiño así en garra e na parte de arriba de tanto ir rozando vaise formando aí ese calo que, como decimos, ten ese núcleo central que se crava e que acaba doendo e facendo dano. Logo temos o calo brando. O calo brando aparece máis normalmente entre as dedas dos pés e ese caracterízase moito porque ten un aspecto branquecino, sempre está como húmido, a diferencia do calo duro que é seco, o calo brando pois chamase tamén ollo de galo, non? Que era o típico ese ollo de galo brando, húmedo, pero que tamén acaba molestando e acaba doendo. E cal é o que doe máis? É dicir, son dolorosos? Sí, os calos van doer a diferencia das durezas, porque ás veces a xente non ten claro, teño aí no pé non sei se un calo ou unha dureza. Bueno, pois a diferenza principal é que a dureza é máis grande, non medra cara adentro, cara a parte interna do pé, senón que medra en superficie. Ten un aspecto máis amarelento, é máis Eu creo que o grande. podemos ver, é dicir, a diferencia fundamental, sabemos os tipos de calos, e a diferencia fundamental entre un calo e unha dureza, agora nos falarás do aspecto, é que as durezas doen menos cos calos, non? Claro, é que as durezas normalmente non doen. A diferencia para saber se algo é un calo ou unha dureza está principalmente na dor, porque o calo vai doer e a dureza non vai doer. E doe porque ten como ese punto central que se vai cravando no pé e por eso doe. Sin embargo, a dureza é máis grande, aparece normalmente na planta do pé, no que se chama almohadilla do pé, porque vai rozando co calzado e vai aí medrando capa de pel sobre capa de pel e vai se engrosando. E son evitables, Héctor? Temos unhos factores que sí que son evitables e outros que non. É dicir, por exemplo, se non levamos o calzado axeitado, se, por exemplo, levamos un calzado máis grande do que temos que levar ou máis pequeno do que temos que levar... É dicir, un zapato como este é máis susceptible de que saia un calo, por exemplo. Claro, calos e durezas, porque ao final, claro, realmente temos as dedas aquí moi xuntas na parte de diante, temos unha parte, cambia a mecánica do pé e realmente os puntos de presión do pé van cambiar. Entón, ao cambiar os puntos de presión, falamos que por ese roce e por esa presión van medrar os calos e as durezas. Tamén se os temos as uñas mal cortadas, os pés mal hidratados, o calzado que decíamos moi pequeno, moi grande, todo eso vai influir
para que teñamos máis calos e máis dureza. Sin embargo, temos outra parte coa que non podemos facer nada. Falamos de xoanetes, falamos de dedas en garra, as típicas dedas en garra que están sempre aí encollidas e que non podemos modificalo, bueno, pois aí non podemos facer moito. E logo, sobre todo tamén, se temos, por exemplo, unha perna máis curta que outra, ás veces non é algo moi visible, pero ás veces é simplemente aí medio centímetro que aparentemente non se nota, pero si vai cambiar os puntos de presión do pé e vai provocar isto. Héctor, que facemos para eliminalos? Porque escoitábamos aí na rúa unha muller dicindo que lle puña cebola, é dicir, que temos contra eles? Porque aquí vexo que trouxeches algunhas cousiñas. Pois mira, trouxen varias cousas, trouxe as clásicas limas, pero trouxen tamén algo que a mí pareceme perigosísimo, que é este artefacto que leva unha coitela. Pois isto moi de manicura, de pedicura, Claro, pero isto, moito ollo na casa, especialmente as persoas que teñen problemas de coagulación e que toman sintrón, as persoas con diabetes, que tamén teñen mala circulación nos pés, porque isto leva unha coitela, tal cual. E trátase de con esa coitela cortar o calo ou cortar a dureza. Así que ollo con isto, ollo a manexar isto, que podemos facer unha desfeita no Pois pé. a mí eso fixeronmo na pedicura, xa cho digo eu, Se foi un profesional... Xa cho digo que a isto pasaron monopé. Se foi un profesional ben, pero senón, ollo, moito cuidado. Menos mal que temos a Héctor para avisarnos destas cousas. Que Vale, podemos que máis empregar temos? na casa con tranquilidade? Pois, por exemplo, unha pedra pómez, Ai, que unha chulo lima. isto, ¿no? Esta é a clásica lima que se está ahora moi de moda, que está se vendendo moito, que simplemente leva unhas pilas, isto xira, esta parte de arriba empeza a xirar e podemos ir limando de cara ao verán, que sempre se ve máis o pé, podemos ir limando esas durezas dos pés. Isto non ten perigo ningún. Vale, Si é certo perfecto. que non é tan profesional como a do podólogo, que é a que vai deixar realmente o pé ben, pero para facer unha casa aquí non teríamos Isto sen problema. ningún perigo. E isto que é, Héctor? Pois mira, isto é un protector, é dicir, isto, se nos ponemos isto, este métese así, voulo coller, metes así no dedo, tal cual, collemos esta parte, é un que pouco chulo. flexible, e metémolo así, metémolo no dedo tal cual, e quedaría este dedil posto, bueno, habría que cortalo segundo a lonxitud do dedo, claro, pero vamos poñendo estes que dediles, práctico que isto. o que van facer é, cando están os dedos xuntos, realmente disminúe a Claro. presión e o roce entre os dedos. Entón, sí pode axudar a previr, en certo modo, ese calo, ou incluso se o temos xa formado, a alivialo un Que pouco. interesante. E logo isto entendo que son como as típicas tiritas, moi cando vas a unha boda, non? Para protexer. Claro, estos son unhos parches que levan ácido salicílico, porque temos dúas formas de acabar con eses calos. Un co procedimento mecánico, que é todo isto que temos aquí, as limas para rascar, para frotar, e outro que é o procedimento químico, que son estes parches, que hai no tamén en forma de parches, en forma de bolígrafo, tamén incluso con un líquido vermello que bota algún axente aí nos calos e nas durezas. Eso é ácido salicílico, que o que vai facendo é, pouco a pouco, acabando con esas capas de pel que van medrando demais para acabar con el. Eu cheguei a escoitar, Héctor, que os calos eran bons pros pés. Que ter calos e durezas era bo, digo cho de verdade. Isto é certo? Claro, menos para o que o ten que lle doe, está deseando acabar con el. Si é certo que hai un pouco unha teoría, non? Que ao final se tes hai unha superficie de rozamento no pé, e se tes unha dureza ou tes un calo, é porque está protexendo o pé desa superficie, dese rozamento, non? Por eso, cando vas ao podólogo para que eliminen esa dureza ou eliminen ese calo, o calo elimina, non? Pero a dureza eliminan case todas as capas da pel, pero non todas, non? Claro. Sempre deixan un pouco porque fai un pouco como de almohadilla de protección do pé, pero claro, realmente, cando van medrando capa sobre capa, chega un momento en que hai que ir quitar. eliminando esas capas. Pero igual non con isto que mete medo. Claro, como isto dixeches. moito ollo, de verdad, que hai moita xente que o emprega e logo chega con auténticas desfeitas nos pés. Especialmente falamos de persoas con diabetes que non teñen unha boa sensibilidade no pé, que non cicatrizan ben tamén as feridas do pé porque teñen unha mala circulación, así que ollo porque pode acabar cunhas Pode acabar mal. fatais. Bueno, imos con algunhas preguntiñas para Héctor sobre este tema que nos chegaron. A ver, a primeira. Os calos do pé desaparecen con tempo ou teño que quitalos? Que boa pregunta. Os calos non van desaparecer. Non Si é desaparecen. certo que non vai desaparecer como tal. Pode haber épocas na que medre máis, épocas na que medre menos. Sobre todo se vamos cambiando de calzado. Falamos de que pola presión, polo roce, pola presión. Se cambiamos de calzado, ese calo que estaba aí que nos molestaba vai medrar menos ou vai medrar máis rápido, pero desaparecer como tal así espontáneamente Se non o vai tratamos, nada. Imos con máis cuestións. A ver, outro día estreei unhos zapatos e saíume unha ampola. Vais a converter en calo? Non necesariamente, son cousas diferentes. Unha cousa é a ampola, que ocorre moito, sobre todo agora en verán, estrenamos calzado, ás veces xa quitamos os calcetís, levamos calzado aberto que non empregamos calcetís, entón, incluso mercamos algo novo, non? Ai, que bonitas estas sandalias, sí, están moi ben, pero logo, claro, hai que endurecer o pé, digamos, non? Entón, van aparecendo esas ampolas que hai que curar, que hai
hai que tratar, pero non teñen nada que ver cos Non se calos, nin coas transforman despois. Imos con máis preguntas. A ver, a miña avoa tiña calos nos pés e todas as noites poñeos a remollo en auga con sal. É unha boa opción, mira, outro remedio. É un remedio moi típico de meter os pés en auga con sal. Si é certo que para as pernas hinchadas, as pernas cansadas van moi ben. E que vai pasar co calo? Falábamos antes de que había dous tipos, calo brando e calo duro. Cando temos o calo duro, que se doe moito, vai rebrandecer ese calo. Entón, como queda rebrandecido, vai doer menos, pero non vai solucionar o calo. É dicir, pode ser unha solución temporal, pero o día seguinte vai volver molestar ese calo. Claro, como un Ao final, hai anestesiante, que ir ao así. podólogo e eliminalo con xeito. Claro, bueno, pois imos a por máis. A ver, a ver... Son diabético e teño moitos calos. Con que método dos que levades falando debo eliminalos? Con ningún, con ningún, porque falamos de que unha persoa con diabetes, entón debe acudir sempre a un profesional, a un podólogo, para que lle elimine os calos con moito cuidado. Ai, como do sintrón que dicías. Claro, exactamente igual, porque falamos de persoas que teñen problemas ou de anticoagulación ou problemas de diabetes, entón nestes métodos na casa poden chegar a ser perigosos. Si é certo que haber unha lima destas non nos vai causar ningún perigo para unha persoa diabética, pero non lle vai eliminar o calo, porque isto falábamos que era para durezas. Para o calo que temos ou ben estes parches ou ben a coitela, así que ollo, isto na casa non as persoas diabéticas, así que imos ir ao profesional, Claro. imos ir ao podólogo, que con xeito en unha sesión rapidiña vai nos quitar todos os problemas. Vai no eliminar. Bueno, imos ca última pregunta, a ver que nos chega sobre este tema. É certo isto de que cantas máis durezas me quiten, máis me van sair? Que interesante. Non, si é certo que, ainda que eliminen as durezas, ainda que se eliminen esas durezas, vai volver a medrar porque os puntos de presión do pé son os mesmos. Claro, a non ser que empreguemos unhas plantillas, por exemplo, se o noso podólogo diseñanos unhas plantillas para variar eses puntos de presión do pé, entón a dureza non vai volver a sair, pero se non, eliminamos a dureza e vai volver a sair porque seguimos camiñando exactamente igual. Claro. Pero non é que vayan salir máis, ni que vayan a aparecer novas durezas, simplemente que como seguimos camiñando, volve a aparecer. Claro. Bueno, pois aclarado este punto, moitas grazas como sempre, querido Héctor. Bueno, ti te tirarías dende un tobogán que lle chaman tobogán kamikaze a 50 metros? A ver, é que con ese apelido xa moito non apetece tirarse. Por un tobogán eu tiro, pero se chama kamikaze... É que tela marinera. Bueno, pois a nosa